Portos de Galicia decidiu precintar a zona do Paseo do Cantiño na illa onde apareceu a fenda, unha medida que busca evitar males maiores á espera da súa reparación. O Concello hai anos que ven advertindo do deterioro deste espazo de titularidade autonómica, onde hai décadas que a Xunta non actúa. Levamos moitos anos reclamando que se faga unha actuación integral por parte do titular, que é Portos de Galicia, a Xunta de Galicia na zona, e, bueno, esta semana nos atopamos con esta sorpresa, non? Un novo afundimento, unha brecha bastante importante, de bastante profundidade, que bueno, nos preocupa moito polo que poida pasar no futuro inmediato. Os técnicos xa visitaron a zona e Portos avanza que tomará medidas en canto se teñan listos os informes. O alcalde cree que a zona podría estar danada en varios puntos, polo que pide que non se repare únicamente o punto no que se detectou a fenda. Que faga un estudio completo de todo o ámbito, é dicir, que faga un estudio técnico completo para que se sepa a situación actual de toda a zona de dominio público portuario afectada e despois que se actúe en consecuencia. O Concello tamén enviou unha carta á Xunta solicitando unha xuntanza para abordar a situación do paseo. O rexedor aproveitará ese encontro para pedir celeridade na toma de decisións e evitar así posibles novos riscos nunha zona moi transitada por veciños e visitantes. Nós tamén enviamos unha carta á Presidencia para que, bueno, nos poida recibir e falar entre todos o que aí aparece e as posibles solucións que se van a tomar. Eu creo que é de inmediatez que se actúe porque a peligrosidade é evidente. Esta zona do Cantiño foi feita hai agora preto de 40 anos, en daquela a súa estructura non se tocou máis alá de pequenas intervencións de mantemento superficial e ornamentación.